xoven traballador do metal de Vigo, de 20 anos, filiado a CUT, e que o único de que se lle pode acusar é a súa coherencia, a súa combatividade, porque Miguel é un xoven que sí que se caracterizou por estar na primeira fila nos conflitos do metal, defendendo a clase traballadora, e por iso creemos que está tocando o pato que está tocando. Miguel foi detido o 15 de decembro sob a acusación de atacar unha oficina do INEM. Despois de estar 72 horas na escuadra policial de Vigo, pasou a prisión da Lama, baixo prisión provisoria. Por último, decir que os objetivos deste comité son dar unha resposta popular contra a acción represiva que está sufrindo Miguel, visibilizar a injustiza cometida contra o noso compañeiro, darlle ánimo e arroupo nestes momentos e mostrarlle todo a solidariedade e apoio económico que for necesario para costear o proceso, así como as súas necesidades na prisión. Miguel Nicolás, liberdade! Miguel Nicolás, liberdade! O capitalismo e o terrorismo! O capitalismo e o terrorismo! Paro! Patrón colnado! Obrero de paro! Patrón colnado! Exista non se vaya! Calla, calla, calla! Exista non se rega! Leña, leña, leña! Existo sigue igual! Folga será! Existo sigue igual! Folga será! Miguel, un xoven traballador, o teñen secuestrado na cadea da Lama. Non só o tema que está denunciando de que a intervención de correspondencia, cambio de módulo, senón que hai un illamento total co exterior, non quere que se comunique con ninguén. Tanto a compañeira Sara como eu, personalmente, unha vez que lle autorizaron a él comunicar, nos chamamos a prisión para pedir cita, Ladero, preguntamos un día antes de desplazarnos a Lama se estamos autorizados. A funcionaria que nos dio o teléfono nos confirmou que sí, que tanto Sara como eu estábamos autorizados para comunicar. Nos desplazamos alá o sábado e a chegar ali o funcionario, a hora de entregar os carnés para pasar, dixo que non podíamos comunicar, sin ver siquiera ni os nosos nomes ni nada. Non podes comunicar por orde do director, que só pode comunicar con Miguel Nicolás a nai, ninguén máis. Entonces nos vemos que iso é un delito, incluso das súas propias leyes e reglamento penitenciario. O reglamento penitenciario que permite unhas comunicacións con amigos previo un papeleo. Miguel fixo ese papeleo, lle autorizaron por orden do director, un orden de mando, porque quiso, porque ven unha orden do Ministerio do Interior. Non podemos comunicar. Iso é un cabreo para Miguel, pero tamén para os que vamos, nos desplazamos, chegamos ali, non podemos comunicar. Pero o grave diso é que estamos vendo segredo sumarial, cambio de módulo, cambio de xulgado, intervención da correspondencia. O único camiño, a lucha é o único camiño. Iso é o idioma que entende o Estado represor, o Estado fascista, que reprime e toman medidas cada vez máis drásticas contra a clase obreira. Temos que seguir mobilizando, temos que seguir solidarizándonos con Miguel para arrancalo das súas garras. ¡Todos a cadea da Lama! ¡Miguel Nicolás! ¡Liberdade! ¡Miguel Nicolás! ¡Liberdade! Temos cada concentracións todas as primeiras terzas-feiras de cada mes, todos os martes,
en diferentes bairros, obreiros da cidade, todavía por determinar a orden, das que se van informando, das que se irán informando por todos os medios que estexan a disposición do comité, é dicir, con panfletos, con cartaces, no blog e despois na imprensa. Temos unha concentración na Lama tamén o domingo 13 de febreiro. Para iso cualquera pode asistir, cualquera que queira, porque vai estar a dispor de todo o mundo a información, e pomos un autocarro, un ou dous autocarros, todavía está por determinar, para que sexa fácil a chegarnos alá. Temos, na parte económica, temos unha edición de bonos solidarios para cubrir as necesidades de Miguel na prisión.